Bueno, en primeiro lugar, e antes de comezar esta rolda de prensa, trasladar que Esquerda Unida apoia aos traballadores e as traballadoras da CRTVG o se venres negro outra vez, o número 22, e seguimos reclamando uns medios de comunicación transparentes, veraces e que, dende logo, se den nunhas condicións de traballo dignas para os traballadores e traballadoras da radiotelevisión pública. Hoxe estamos aquí para presentarvos o programa da Xornada Programática Municipal que Esquerda Unida celebra este sábado 20 de outubro en Santiago de Compostela, no marco precisamente da preparación deses comicios tan importantes para nós que son as eleccións municipais. No mes de marzo xa vos adiantamos por aquel entón que estábamos preparando as nosas primarias, que xa fixemos efectivas nos nosos concellos para escoller os compañeros e compañeiras que van participar dos procesos de confluencia nas candidaturas municipais do noso país e temos agora a parte que é máis importante para a nosa organización, que é a redacción e a preparación do programa das municipais. Lonxe de enlearnos en factores internos, creemos que o importante para unha organización de esquerda é a proposta e o traballo que, ademais, vai a recoller o que se fixo durante todos estes anos. Temos aquí algunha compañeira concelleira que está en equipo de goberno, temos compañeros e compañeras que son candidatos e candidatas ou serán dentro deses futuros comicios municipais e creemos que a nosa organización recolle o traballo destes últimos 32 anos e tamén esas experiencias nos concellos, no caso de Galicia, dende o ano 2015. Experiencias que, ademais, Esquerda Unida xa trasladou, considerábamos moi positivas, seguimos apostando por eses procesos de confluencia municipais e creemos que temos a posibilidade de trasladar unha proposta programática que ofrecer a todos eses procesos e que traballar que sexa positiva, que sexa dende a experiencia e dende logo que sexa útil para a cidadanía. Polo tanto, vos imos trasladar despois o programa 4 mesas relevantes para nós dentro de todo o marco relevante e importante do que ten que ser un programa de esquerda, un programa municipalista e, dende logo, un programa transformador para ofrecer á cidadanía nos concellos. Imos comezar falando das bases programáticas do municipalismo de esquerda, para o que contaremos co concelleiro de ACE Lugo, Carlos Portomeñe, e Olga Santos, concelleira da Asamblea Municipal de Cambre. É unha mesa na que imos falar das bases que Esquerda Unida presenta para as municipais, do traballo destes 32 anos, pero tamén dese programa marco que xa temos traballado en Izquierda Unida a nivel federal e que nos vai axudar tamén a trasladalo aquí para, a partir de agora, empezar a poñerlle as pinceladas de todo o que ten que ser a concreción do programa en Galicia, dos nosos concellos. Imos ter tamén unha mesa sobre o modelo de cidade e a planificación urbanística baixa a nova Lei do Solo e o seu regulamento, no que estarán María Fernández Lemos, que é concelleira de Urbanismo do Goberno de Ferrol, e Rubén Pérez, que é concelleiro da Marea de Vigo. Nos parecía moi importante que traballásemos as experiencias locais en materia de legislación de urbanismo. Temos moitas problemáticas nos concellos relacionadas co desenrolo dos plans xerais de ordenación urbana e temos unha afectación importante do que supuso a aplicación da Lei do Solo no noso país. Entendemos que o traballo que se ten que realizar nos nosos concellos está moi relacionado cos modelos de cidade e o modelo de vilas que queremos para abrilo á propia cidadanía. E creemos tamén que a especulación do solo é un problema relevante que ten que tratarse nunha mesa específica. Temos unha mesa tamén relacionada cos servizos sociais e a loita contra a pobreza, na que imos contar coa compañeira Silvia Cameán, concelleira de Servizos Sociais en Marea Atlántica da Coruña, Saínza Ruiz, concelleira de Ferrol en Común, tamén relativo aos servizos sociais, e con Antón Bouzas, que é un militante social, un militante dos ningués, dun colectivo social que leva loitando contra a exclusión social en Vigo durante os últimos anos. É unha aposta importante, entendemos que dende os programas das municipais temos que dar saída a esa bolsa crecente de pobreza que no noso país abarca xa moitos milleiros de persoas, 600.000 persoas en risco de pobreza e exclusión en Galicia. Hai que darlle unha proposta tamén dende os concellos e temos ferramentas que xa se están a traballar dende algúns concellos como as rentas sociais municipais e tamén outro tipo de axudas que deben ser conducentes á integración de todas as persoas que quedaron excluídas do sistema por mor da crise capitalista. Temos tamén unha mesa sobre fiscalidade municipal para falar das reformas necesarias na Lei de Financiamento Local. Durante os últimos anos
tanto a Lei de Sostibilidade do Goberno, aquela Lei Montoro, do Goberno Popular, como as limitacións do teito de gasto, agora que estamos a debate precisamente deses teitos de gasto, mermaron as posibilidades de investimento dos concellos. Este é un problema central, crucial. Temos un problema de falta de financiamento local que ten que ser abordado dende o punto de vista do municipalismo de esquerda. E, polo tanto, imos contar na mesa coa compañeira María Rozas, que é concelleira de Compostela Aberta e se fai cargo das responsabilidades de Facenda, e tamén co compañeiro Carlos Sánchez Mato, que é, como xa sabedes, concelleiro de Ahora Madrid e que tivo hasta fai relativamente pouco as responsabilidades de Facenda neste Concello e se enfrontou directamente a Montoro, con esa lei Montoro e con esas restriccións á hora de invertir o crédito. Finalizaremos coas conclusións destas ponencias que servirán para constituir unha parte importante do noso programa e nas que contaremos co resto de compañeros e compañeiras e nas que estará tamén a compañeira alcaldesa de Mugardos, Pilar Díaz. Queremos que estas sexan unhas xornadas en positivo de traballo sobre a proposta municipal que ofrecer naqueles sitios onde nos presentemos como Esquerda Unida e tamén naqueles onde nos presentemos no marco da confluencia. Creemos que o máis relevante que ten que facer a esquerda é falar de proposta política e queremos que sexa agora, xa antes de preparar eses programas das municipais en todos os espacios nos que imos participar. Polo tanto, trasladar o convite á participación, esta xa militancia activa para participar o sábado e creemos que vai a ser unha xornada positiva de confraternización, pero tamén, sobre todo, de traballo para dar resposta aos problemas que ten a cidadanía nos concellos e nas vilas de Galicia.